Vou ler un ceto de Memorias dun neno labrego de Xosé Neira Vilas. Escollín este libro porque cando lín, non sei, foi como removeuseme todo por dentro. Aquelas memorias, as memorias dun neno labrego, de alguna maneira, e salvando as distancias, claro, podían ser as miñas mesmas memorias. Eu sentíme moi identificado con Balbino porque Balbino, como a min, era un rapaz da aldea. Balbino era un neno pobre, como a min, quizás eu non tanto, pero pobre. Balbino, en fin, el tamén quería escribir un libro. Entón, o primeiro capítulo titúlase Eu son. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como a quen di un ninguén, e ademais pobre. Porque da aldea tamén é Manolito, e non hai quen lle tusa, a pesares do que lle aconteceu por causa miña. No verán ando descalzo, o poquente dos camiños faime alancar, magoan as areas e nunca falta algunha brocha para espetárseme nos pés. Érgome con noite pecha ás 2 ou 3 da mañá para ir colgando, restrebar ou xuntar monllos. Cando amañece xa me doi o lombo e as pernas, pero o día comeza, sede, sol, moxardos. No inverno, frío, ganas de estar a rope do lume, punhos apeados, durinas de neves e de lobos. Os brazos son como as peteiras para encolgar farrapos, murnas, fridas, dedos sententos. Que saben destos nenos da vila? Eles ignoran o que eu penso mentres boto ao corpo un gurrucho de caldo con broa, ou que sinto cando estou no monte pingando, aterecido, vendo por entre a chuvia unha fantasma bretemosa en cada árbore. A aldea é unha mestura de lame e fume, onde os cans ouvean e a xente morre cando está de Deus, como di a madriña. Os rapaces somos tristes, enredamos, corremos tras dos foguetes e atarrimos, pero somos tristes. Temos a pobreza e os trafegos da terra aniñados nos ollos. Eu quixera andar mundo, ir por mares e terras que non coñezo. Nacín e crieime na aldea, pero agora sinto a pequena, estreita, como se vivise nun cortizo. Teño pensamentos que non lle podo contar a ninguén. Algúns non me entenderían e outros chamaríanme tolo. Por eso escribo. E despois durmo como unha pedra. Quedo desatafegado, libre, como se me quitasen de enriba un bocoi. Cousas miñas. E tamén do Smith, o capitán que estivo na guerra e cando volveu para a casa púxose a escribir todo o que lle acontecera. Así está nun libro que me trouxo o landeiro. Se eu fixese un libro,